Banda deseñada, é unha banda deseñada clásica, Marea. Bueno, igual non é tan clásica non. Como ti te crees. Bueno, eu polo a todos os personaxes, mira, chicos, xa os coñecemos, claro. Xa sabemos por onde andan. Pois si, sí, mira, de Asteris, O Menhir de Ouro, de Gostín e Uderzo, porque estes si sí son orixinales deles, vou dicir por qué. Este libro nunca foi publicado en España, é a primeira vez que se publica aquí, non? Entonces, sabes que si sí que son o texto de Gostín e os debuxos de Uderzo, como sempre. Pero digoche que non é clásico no sentido de que non é o tipo de banda deseñada de cómic, sino que realmente parece como se si fose unha especie de guión. Ou un folleto tamén dunha obra teatral, aparece o personaxe, o que din. Bueno, pois o Menhir este de Ouro, ti sabes que o pobre Asuranceturis non o deixan cantar nunca, non? Bueno, pois neste caso el di, canseime, vou cantar. E hai un torneo para os bardos de toda a Galia, e el di, vou a ir ali e vou ganar o Menhir de Ouro, que é o premio máis importante. Que pasa? Que Asteris e Obelis din, imos ter que acompañalo, porque isto senón vai rematar mal. Co ben que canta este home, vai rematar mal, non? E esa é a historia do Menhir de Ouro. Temos que decir que a maiores trae un código QR, como un audiolibro, para poder descargar e escoitar a historia. Pois mira, temos un Asteris moderno, co seu código QR, moderno polo código polo QR, pero... claro, pero clásico nas súas historias. Tamén non digamos moderno, pero senón diferente, porque non ten banda deseñada, senón que son dibuxos a páxina inteira. Pois vamos pasar un bo rato co Menhir de Ouro, cos clásicos personaxes de Asteris. Seguro que tanto os maiores como os máis pequenos vámonos pasar moi ben. Así que xa saben, outra historia das Asteris.